O Concello de Ribeira recibiu un total de 4 ofertas para a adxudicación do servizo de reparación, mantemento, acondicionamento e melloras de vías e espazos de uso público no municipio. A finalidade deste contrato, cun orzamento de 400.000 euros e cunha vixencia de 2 anos, non é outro que manter en óptimo estado os espazos públicos municipais, proporcionando unha maior seguridade no uso, así como tamén evitando o seu deterioro. En definitiva, será un servizo complementario que ofrece actualmente a Brigada de Obras Municipal. Este contrato de mantenimiento primeiro acércanos ás grandes cidades. Un contrato deste volumen de 400.000 euros para mantenimientos pois non ten parangón no que é a comarca, polo tanto é unha novedade, pero é un contrato que ven a reforzar o que é o mantenimiento que o Concello a través da súa brigada e fondos municipales ven facendo, non? Polo tanto, nós somos conscientes de que tanta obra necesita mantenimiento e a veces pois a imposibilidade que temos a través das leis de presupuestos de contratar máis personal municipal fai que mentras ese engranaxe non se, complementa con este tipo de novos contratos, pois pode haber unha etapa que eu creo que está sucedendo en algún caso de que o mantenimiento non é o que nós desexaríamos. Con eso creo que o mantenimiento, igual que outros servicios públicos que damos, vai a ser exemplar. O Executivo ribeirense agarda que a adxudicación deste novo contrato se faga efectiva xa na primeira quincena de marzo.